Every star above knows the one I love. It's you, that's you. And the reason why, know the reason why. It's you, that's you. No one knows it's in the seven stars. Without you, I don't know what to do. In this heart of mine, you live all the time. It's you, that's you. Every star above knows the one I love. It's you, that's you. And the moon up high knows the reason why. It's you, that's you. No one knows it's in the seven stars. Without you, I don't know what to do. In this heart of mine, you live all the time. It's you, that's you.
mi madriña, Gael, Brais, Aitor, Xurxo, Jano, por favor, ben chegados. Eu sabía que vos estabades en terra de ninguén, pero non sabía que tamén estabades en agua de ninguén. Estamos onde nos toques, xa sabes que todo terreno. Teño documento deste tempo, son do Jalpón. Se algún día hai unha catástrofe nuclear e queren saber o que acontecía na Galiza do século XXI, está este disco, Ser dun tempo e dunha terra. Sodes un grupo sen pasado, pero cheos de futuro. Eso polo menos é que intentamos, xa levamos, a verdade, bueno, xa levamos 4 ou 5 anos dándolle caña, pero bueno, a verdade é que non temos ningún pasado e moito futuro por diante. É que esta non vai ser unha entrevista, esta vai ser un obradoiro de como se arma un conxunto musical. Porque, a ver, vos decidisteis quedar un día na Moniña, no Jalpón, empezasteis a ensayar, inventastes un estilo musical novo, e fixestes 15.000 concertos e grabastes un disco. Como se fai todo isto en tan pouco tempo? Pois traballando moitísimo ali no Jalpón, como distí, e bueno, o de estilo musical foi todo unha serie de acontecementos que se foron sucedendo ao longo do tempo. Chegou un que lle gustaba moito o reggae, chega outro que lle gusta o funky, outro como son eu do rap e tal, e se vai mezclando todo. Ao final o funky reggae rap. Funky reggae rap, pero imos por partes. En primeiro lugar, o concepto Jalpón. Porque sempre se fala de o rock como algo urbano, non. O rock neste tempo é da aldea. Porque na aldea sempre hai unha casa bella, un sitio onde se pode ensayar e facer festa. Exactamente, onde hai máis sitios para ensayar é na aldea. Cada vez está máis complicado ensayar nas cidades e, bueno, nos aproveitamos que tiñamos aí un sitio para facer o que nos gusta, non? E ali gustouvos o funky reggae rap que bautizastes despois, ou non? A ver, Gael, ti dis que o vosso estilo algo que estaba moi... Perdón, Gael, Brais, que o vosso estilo estaba moi estudado, que foi algo moi meditado, non foi unha sorpresa. É que o galpón é como unha metáfora, é a metáfora do musgo, é a metáfora da erva que ao medrar rompe a rocha, é a metáfora da forza que hai no mundo por estas terras. Vos le chamades funky reggae rap, eu chamolle rap orgánico, porque está a palabra de Gael bourando a toda a cidade e vos estades vibrando con instrumentos de verdade. Falades dese sentimento revolucionario, o rap pero con bases orgánicas. Eso foi unha das principales apostas porque viñamos dunha era desta das máquinas onde todo o mundo utiliza samples ou utiliza mismo secuenciadores para meter as bases. Entón nos que queríamos facer algo semellante pero facelo de xeito analóxico, con instrumentos feitos a man e tocados a man, claro. E con un violín que está no rock and roll e que non fai música country. Aí. Como chegaches a eso? Cada día te pareces máis a Stefan Grappelli. Hostia, xa molaba. Ao xuntarnos ali no galpón, ensayar, botar as horas, empeza a medrar a planta esta que é o funky reggae rap, o rap orgánico. Algo que medra, que se engarza entre sí, que está moi cerca da enerxía, o que intentamos buscar. Non se trata de notas, non se trata de acordes, é a enerxía e pasalo guai. É todo telúrico, é todo botánico. Aí Gael está creándolle un problema a fábrica Vic, porque non hai bolígrafos que cheguen para as letras que escribes. Mesmo chegas a afirmar, é certo, existo porque escribo. Sí, bueno, porque é o meu chollo, a verdade é que o que máis me gusta neste mundo é escribir, e poder expresar un pouco as ideas que creo que todos temos dentro e que non as sacamos cara fora. Eu creo que son como unha especie de catalizador de ideas que vexo pola rúa da xente normal, de todos os que andamos por aí, no rural, no urbano e donde sexa. Eu creo que pasas todo o día rapeando, non? Falando con este ritmo. Que tal, como estades, como se vos vai? Non hai algo deso? Como chego no local de ensayo? Chega así, hola, boas tardes. Que va, tampouco lles como moito orella, non? Non fai falta. Cantos concertos levades este tempo? Andamos cerca dos 200. 200 concertos. Sí, os cumpriremos a ver se este ano, se non, ano que ven, sí. Cando pasades 15 días sin concerto, hai un mono absoluto, non? Fixemos un pequeno parón aí de 2 meses e estábamos que non podíamos máis. Tiñamos que nos faltaba algo aí. E por certo, nos concertos tocastes prácticamente todas